Bueno, boa, boa tarde. Vamos a ir, vamos a ir comenzando con este obradoiro relatorio, ¿vale? De de vamos a falar de radio na escola, de acordo? Vamos a dar comezo porque despois sempre as compañeiras teñen tantas cousas que contarnos e tan interesantes, non? Que parece que sempre nos quedamos en tempo, así vamos a intentar ser puntuais e así hacia o final, si tedes algunha dúbida, suxerencia, bueno, queredes preguntar algo, pois teremos ainda un ratiño, vale? Eh, para falar de radio na Biblio, temos aquí a dúas compañeiras, temos a Lola Sánchez, do CPI eh, Manuel Suárez Marquier, do Rosal, zona da guarda, se non me equivoco. No, no do bueno, Rosal, do Rosal, do... realmente o Rosal, o eh, De secundaria, PT, e que é a coordinadora da radio no seu centro, vale? E por outro lado, temos a Cristina Meijome, do CEIP Plurilingüe de Monforte de Lemos, que é un centro LIA, un, sí. un centro LIA que acaban de inaugurar este curso escolar, e ela é mestra de primaria e tamén é coordinadora da radio. Vale, ambas van nos a falar das súas experiencias na radio, cada unha desde unha perspectiva diferente, desde unha etapa diferente, e, bueno, vamos de dar xa a elas as, as, a palabra. Empezará eh, Lola. ¿sí? Muy ben. Bueno, hola, boa tarde a todos e a todas. Estou hiperventilando porque pinchei unha roda, <laughs> entón, para vir aquí, eh, acabo de chegar. Quería chegar con un pouco máis de tempo, pero, bueno, finalmente aquí estou que é importante, verdade? Eh, bueno, sé que é unha hora malísima, pero é eh, que comezan as vacacións de Semana Santa, pero vos pues, agradezo moitísimo a todas e a todas que estedes aquí con nós, porque a radio é un tema moi importante nas aulas. Eh, a min, en principio, convidarome a vir a estas jornadas eh, para falar de inclusión na radio escolar. Eh, no noso centro falamos de radio, facemos radio, pero sempre dende un punto de vista inclusivo. Cando comenzou, bueno, non xa facíamos radio antes, pero cando comenzou Radio na Biblio, eh, pois quisemos eh, facer este programa, pareceu unho superinteresante, eh, pois fomos, collémolo e comenzamos. Pero queríamos darlle un tinte diferente. Nos antes facíamos sempre eh, programas, eh, pois como se fan en moitas escolas, utilizando a radio como un recurso máis, pois para tempo de lecer, magazines, eh, entrevistas a persoeiros que podan aparecer nas aulas... Pero quisemos darlle un tinte diferente e un un pouco eu veño a dar hoxe, esa, inda que temos esa parte tamén, veño a dar a perspectiva de como se pode utilizar unha radio escolar dende o programa Radio na Biblio, eh, pero con unha perspectiva inclusiva. Eu estou nun centro que é un CPI. Ten como a compañeira é de primaria, temos primaria e temos tamén secundaria. Eh, supoño que como en moitísimos dos centros de Galicia e de toda España e de todo o mundo, hai moitísimos nenos con necesidades educativas que hai que atender. E a radio supón para nós un recurso importantísimo para poder facer esta atención á diversidade. Entón, eh, o que vos quero explicar un pouco que nos fundamentamos pedagóxicamente, didácticamente a nosa radio dende un punto de vista inclusivo e atendendo un pouco a política de intelixencias múltiples. Todo mundo ten cabida. A radio é magnífica para poder facer ese tipo de inclusión porque é un recurso moi, moi atractivo. Non sei se algunha vez, supoño que algúns de vos de, que, pues, que utilizaríais a radio para facer traballos ou tivesteis algunha vez a oportunidade de estar na radio. Créase unha masia, sí si ou non. Créase como un ambiente especial. En a radio todo o mundo ten cabida. E como ten cabida todo o mundo? Pois justamente vendo o que cada un pode facer. Hai cabida para todos e para todas, por porque? porque non só pode ir a radio o que fala moi ben, non só pode ir á radio o que investiga moi ben e fixe un guión estupendo. Pode ir á radio un neno con tea ou unha nena con tea que o mellor non quera falar, pero sí que manese a radio estupendamente. Entón, todo mundo ten unha cabida especial na radio e aí está a súa masia. Un neno con dislexia ou unha nena con dislexia pode facer radio? Sí pode facer radio. E o pode facer moi ben e, ademais, pode ser moi motivador para el ou para ela. Entón, os objetivos que ten unha radio escolar, a nosa ten os objetivos que ten calquera radio escolar, de calquera centro. Pero nos lle pegamos ese toque inclusivo, ese toque que é supernecesario necesario nas aulas e que moitas veces non sabemos como facer. Non sabemos como facer porque moitas aulas están masificadas, porque só somos uns, porque non hai profesorado de apoio, porque non sabemos como atender algunha diversidade que temos nas aulas, Por exemplo, altas capacidades tamén teñen cabida. Coas altas capacidades a radio funciona estupendamente. Eu falo dende a pasión porque realmente... Eh, vexo que resulta, eu son PT, tamén son pedagoga, aparte de mestra, e eh, dende un punto de vista pedagóxico puro e duro, a radio funciona como recurso estupendamente, pero non de agora, eh. dende vai moito tempo, a xente leva utilizando radio, e se o faz sistemáticamente, se o incluyes no teu currículum, funciona. O contexto do centro e as necesidades, casi todos temos os mesmos contextos e as mesmas necesidades, con distintas circunstancias, pero a diversidade está nas aulas e a radio é unha resposta. A ver. Que non me pasa. O se teño gafe entre a roda e isto. Non sei que fago fa, mal. Bueno, eu sigo falando, vale? Ahora ves ti, das e, e quedou tiesa, eh? Bueno, é bueno, soe pasar, eh? Soe pasar. Que si se Bueno, pois pues o gafe que teño eu, se eh? non pasa nada. Eh, eu tamén son moi diversa, como podedes observar. Bueno, versatilidade na radio. Versatilidade por qué? Mira, de aquí temos un, un sitio na radio que non é o nos habitual, está na biblioteca. Nos temos un habitáculo que ahora con un vídeo vos vou a ensinar como temos a radio, non? A pandemia. A pandemia non nos pudo parar, lóxicamente. A radio ten que ser versátil. En calquera sitio, moita xente, moitas veces, cando vou eh, con algún CFR a, a, a ver se si a xente se anima a, facer, a, a por unha radio na súa, no seu centro, sempre me dín, que non temos sitio, é que é moi pequeno, é que non sei que pódese facer radio en día con con calquera cousiña en un espacio moi reducido o que hai que animarse. A pandemia non nos parou e montamos cousiñas e facemos. Onde se esa? Radio para todos e para todas, importantísimo. E adaptarse. Sempre adaptarse ás necesidades do alumnado. Nos... Que pasou? sei Ai, Non sei. Se... Bueno, é que son un pouco hiperactiva tamén. Xa dicen que era diversa, avisei. Bueno, pois eso, adaptarse ás eh, necesidades dos rapaces e das rapazas. Vale, non é que eu quero facer un proxecto sobre tal e o millón a eles non lles encaixa. Os proxectos teñen que partir deles e delas. Porque moitas veces a nosa idea de adulto é moi diferente a da dos nenos. Vale, vou cruzar os dedos. Pois non sei, que fago, porque xuro te... Pásale ti, a ver si eres capaz. <laughs> bueno, eu sinto. <laughs> bueno, importantísimo, formación. Como nos formamos? Como nos formamos? Pois pues nos facemos... Vamos, claro, isto non che é chegar e encher. Facemos radio e punto, hai que formarse. E... Nos facemos formación co profesorado. Nos vivimos nunha, o sea, vivimos e estamos nunha zona moi alonsada de núcleos centrais de Galicia, entón temos moito profesorado que cambia. Entón, todo o mundo cando entra facemos unha pequeniña formación e os que están no cole de sempre volven a facela porque se esquecen. Entón, sempre facemos unha formación co profesorado. Sempre facemos formación co alumnado aproveitamos moitas veces, nos temos os mércores pola tarde clase, e aproveitamos que damos antar e facemos formacións. E os maiores sempre lle ensinan os pequenos, de tal forma que non é necesario facer un programa de radio estando con un profe diante, que é o que falábamos de que todo o mundo ten cabida. Teñen que tamén eles saber resolver e facer os programas os. Incluso despois vos falarei dunha serie de programas que facemos nos recreos. E despois formación a través da Radio, da Biblio, da Radio na Biblio que o programa o que te permite é ter unha formación estupenda unha vez o ano que vai alguén e que te pode formar os rapaces. Entón, estar nos programas de Radio na Biblio é importante. Bueno, que traballamos? Pois pues, que traballamos coa radio? Traballamos todas esas cousas e máis, pero principalmente traballamos emocións. As emocións moitas veces están alonsadas dos currículos. Por que? Porque non hai cabida, estamos todos sempre pois, moi pendentes do que temos que dar, as competencias, esto, chegar a estos estándares. As emocións se traballan estupendamente na radio. As dificultades de aprendizarse se traballan. Eu como PT utilizo moitísimo a radio para facer lectura. Porque, a ver, os rapaces que teñen dificultades de letoescritura, estar sempre lendo o mesmo, unha ficha e tal, é bastante complicado. Sobre todo, por exemplo, na ESO, cando son tan maiores, traballar a letoescritura a través da radio é e moi, moi motivador. Con pequenas frases, un neno con dislexia xa lle escolles tío que ten que facer, participa igual, e estás traballando moitísimas competencias importantes. Intervencións específicas. Moitas veces hai unha intervención específica con algunha patoloxía concreta que unha L pode traballar na radio. Os rotacismos se poden traballar na radio igual que diante dun espello. E resulta moi motivador e podes por o espello na radio de feito se posiz, fixades na diapositiva, ao final da radio temos un espello. Porque tamén traballamos radio con problemas de linguase na radio. Despois tamén facemos tamén aprendizase da lingua. Nós temos un ruso que é moi gracioso porque Costa lle moitísimo falar, pero cando vai á radio parece que se convirte en outra persoa e di moitas máis cousas que habitualmente nas, nas aulas. Entón, aprendizarse da lingua, tanto da lingua galega como do castelán, é moi boa facela a través da radio. Problemas de convivencia, Un objetivo común, traballar, moitas veces dentro do noso plan de convivencia facemos eh, alguna intervención que eleve un programa de radio polo medio. Se teñen que por de acordo, ten que sair un producto final, entón funciona moitísimo e moi ben para os problemas de convivencia tamén. Apoyo LGBTI. É eh, importantísimo tamén eh, ter un espazo donde comunicarse, donde manifestarse, donde pase, poder facer un podcast, por exemplo, hoxe o día da visibilidade trans, pois se si faz un programa con alguén que teña inquedanzas sobre o tema, saen moitas cousiñas, tanto na elaboración como no produto final, que son importantes e tamén se poden utilizar para visibilizar eh, ao colectivo LGBT. Inclusión social, hai moita xente que se sinte excluída nun recreo o típico que temos, tanto sobre todo nos últimos cursos de primaria como na ESO. Non sei que facer, donde me que, donde vou, vou a radio, fago un programa, se si non me apetece falar moito, pois pues, podo aprender a como se manesa a mesa de mesturas. A inclusión social e nos patios inclusivos temos que meter a radio, porque a radio é un instrumento tamén fantástico. E despois, xa eh, vos comentei, problemas, eh, dificultades eh, que parten do TEA, da dislexia, fobias sociais tamén, porque podemos traballar en grupo reducido, eh, as altas capacidades e a panacea para as altas capacidades, porque moitas veces non teñen cabida nas aulas e é moi difícil facer esos programas de enriquecemento que nos din que fagamos. E a través da investigación, de poder facer un proxecto, de leválo a radio, se poden facer moitas cousas. E vos vou a poñer un vídeo para que vos fagades unha idea de como é a nosa radio, porque teño moi poquito tempo e sabedes que teño un rollo como unha presiana. Entón, vou a... A ver se si despues podo recuperar a presentación. Esperemos que sí. A nosa radio, a voz da mata. Esta radio escolar foi inaugurada o 13 de junho de 2018 por a escritora e xornalista María Solado. Binde, binde, para ver como é. son as nosas bancadas para cando espectadores. A voz mata! Para min, a voz mata é unha maneira de traballar non somente os contidos do día a día na clase, senón tamén eh, de maneira especial un pouquiño todas esas actividades, esos proxectos, esas cosas que nacen moitas veces na aula eh, que non sabes como darlle forma e canalízalo a través da, da radio. De maneira que realmente danos unha monte de unha morea de posibilidades para, para traballar de xito diferente eh, e que todos e todas se sintan incluídos nese, nese traballo e neses proxectos. Eu tamén quero un que grazas a Boda Mata eh, voz a todo o meu alumnado. E moitas veces sempre pensas nos nenos que teñen necesidades eh, porque así o que é aumentar un poquinho a súa autoestima. Como fan as cousas? Eh, como traballan? O que fan para a radio? que é moi importante e que está sempre, sempre moi ben. A radio é moi guai e cando veño me sinto moi emocionada. Cando veño a radio, gusta de moito ir cos meus amigos. A radio é moi chula e serve para moitas cousas, como os podcast e as entrevistas. Me gusta moito a radio porque veño con A voz da mata. Para mí, como mellor da nosa radio, a voz da mata, é poder aproveitar o currículo e usar a radio no marco do currículo porque deste xeito tamén podemos sacar adiante o alumnado que ten dificultades que ás veces temos problemas para avaliálo en algunas competencias e a radio permite abrir un amplo marco de posibilidades que non só fagan que traballemos co alumnado de eh, sitos extracurricular, sino también, no marco de currículum. La radio no es un compartimento estanco. Cuando se mezcla con otros espacios como puede ser el croma, permite nos crear proyectos maravillosos como ateles videoclips, programas o cualquier otro aspecto que nos apetezca trabajar con alumnado. a cosa a los alumnados. La mayor causa de mirar radio es que siempre pasamos lo genial, siempre hay algún arisco. gusta no hacer cualquier tipo de actividad. Pasamos lo súper bien con nuestros compañeros e encantanos que todos participemos por igual. Encantanos. Bueno, pois pues esa é a nosa radio. Un pouco trouxen en vídeo para que vexades un pouquinho a estrutura, o habitáculo, porque ás veces nas fotos pois, pues, non, non se vei ben, non se ven ben. Vou fatal de tempo, esperado era pero eh, vos quero por así as cousas máis importantes. Mm, pantalla completa. Bueno, vamos a ver. Ben, Mirade, eh, aquí vou pasalo moi rápido, vos vou a dicir así, actividades que facemos que resultan inclusivas e que se fan en moitísimas radios, pero pegándolle un toquiño, non? o que falábamos antes. Nos facemos, por exemplo, moitísimas actividades multidisciplinares. Porque como esto da radio caiga en unha súa persoa, esto non funciona. E esto é así. Unha radio non pode ser unha escola, unha coordinadora, unha compañera que se apiade dela ou un compañero. Non pode ser. Imposible. Entón, ten que haber un equipo. E non só o equipo da radio traballa coa radio. Hai que facelo moi extensivo o resto. Sempre hai que non quere, eh? Eso xa o sabemos. Pero sempre hai, se animas, hai xente que o fai. E iso é importante. Entón, sí si que podes liar o de ciencias para facer un proxecto con rapaces que teñan necesidades, eh, convidar a un persoeiro e isto facelo con un proxecto máis gráfico. Os xa sempre, as que nos funcionan moi ben son as que son multidisciplinares, vale? Despois, en relación ao currículum, traballamos moitísimo. Eh, os rapaces utilizan moitísimo a radio para traballar a propia materia. En lingua castelá funciona moi ben, en francés funciona moi ben, es que en todo. En galego funciona moi ben, en matemáticas funciona moi ben, que despois vos poñeré un exemplo se si me dá tempo. Intentamos sempre eh, traer a comunidade educativa. Estás aí, Eva, eh, co seu pai e vai unha compañeira eh, que traballa moito na radio, que traballa moito co seu alumnado, e aí temos unha entrevista que fixemos co seu pai, un proxecto de coñece o noso cole, porque ele era exalumno, era exalumna e agora está de profe no cole. Entón, collendo centro de interés, Pois moitos rapaces, como coñecen estas persoas, pois queren facer cousas e resulta moi, moi, motiva, moi motivador. Des, bueno, pasei para atrás. Despois tamén facemos, nos temos un PDI, nos traballamos eh, tamén coa biblioteca, estamos súper, sempre no cole, estamos, todos os proxectos son relacionados coa biblioteca e todos os anos temos un PDI. Pois todo o que se fai na radio intentamos que tamén teña relación co, co PDI. Datas especiais, como todo mundo, sempre celebramos. E vía é o noso equipo de diversidade, que facemos esas sustanzas, sustanzas perdón, sustanzas os mércores, nos quedamos a antar, e despois facemos radio, facemos actividades relacionadas cos intereses do alumnado, non? Vou moi rápido, pero facemos magasins, por exemplo, o, profesor, eh, o profesorado de, de lingua galega utiliza moitísimo para facer prácticamente fai un magasín eh, cada dúas, tres semanas, Eh, moitísimos dos contidos curriculares tamén se traballan a través do magasín. Intentamos tamén relacionarnos con outras radios da contorna para facer intercambios, para falar. Despois facemos tamén concursos. Eh, sempre que vemos unha película intentamos trasladala á radio, facer un cineforum, eh, dinamización da lingua tamén, o equipo de normalización utiliza moitísimo. Eh, despois, os clubs de cines, temos varios clubs de cines. Temos cine de adultos, que soa fatal, pero é cine normal. Sí. Cine de adultos, cine de... temos un cine de dos da ESO e temos cine dos de primaria. E sempre buscamos películas que nos dean xogo para facer despois encontros, untanzas, programas... Calquera cousa é susceptible de levar a radio. Eu que vos quero que nesta media oriña que teño, que vos quede claro que se poden facer miles de cousas que só é cuestión de botar de imaginación e de contar coa xente, non? Despois tamén os clubs de lectura, tanto de adultos, que se soa a millor club de lectura de adultos e de adultas, e entrevistas a persoeiros, programas con público, porque dicides, bueno, claro, faz o programa o mellor, ti faz o programa con dez que faz co resto. Non sempre tivemos claro que a nosa radio queríamos que tivese público para que poidera participar e despois saen uns, entran outros. Votamos tamén moita man do profesorado de apoio para que veña con nos as grabacións e un traballo en equipo, senón sería imposible despois cando ven un escritor, aula croma, que ora vos enseñaré un pequeno vídeo, Os, os alumnos, tanto, sobre todo o terceiro ciclo xa de primaria e os maiores utilizan a radio para facer os seus propios traballos. Facer unha presentación, teñen que facer, por exemplo, un traballo, os que dixeron de facer a historia do noso CPI, que era para proxecto competencial de terceiro da ESO. Fixeron o traballo na radio, facendo entrevistas a distintas persoas, montaron despois un vídeo, e ese foi o traballo que presentaron para esa asignatura no primeiro trimestre. E a radio está aí como un servizo tamén para o alumnado, para poder facer os seus propios traballos. E terapéuticas, o que xa falamos da dislexia Científicas, que tamén as levamos a radio En podcast científicos e divulgativos Recomendacións lectoras que funcionan moi ben E agora vos vou contar así algúns proxetos interesantes Que non sei xa o que me queda, ti dime Vale, pois eh, nos, vos vou comentar algúns dos proxetos Que sí que facemos a nivel de centro Este resultou moi ben cando foi o da pandemia nos dimos conta de que o rapazada non nos veía a cara e o profesorado novo nin o coñecía. Entón, xogando coa palabras sen máscaras, fixemos unha serie de entrevistas a todo o profesorado, persoal non docente, alumnado, na que se mostraban xustamente sen máscaras, dicindo cousas que lles gustaban e utilizamos a alumnado susceptible de que necesitase abrirse dese de de, de seito ¿no? pois porque foi eh, alumnado vulnerable dentro da pandemia e resultou fantástico, de verdade foi unha das experiencias máis bonitas que tivemos no centro e despois con, con todos os as persoas participantes fixemos ese póster que o temos ali no cole e saco a fotos en máscaras, además os sacábamos no Instagram despois de cada entrevista e a xente esperaba para verlle cara o de física e química despois dían, non era tan guapo non, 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 se máscara Pois pues sí, pois pues tamén nos coñecemos de maneira. Este foi un proxeto que fixemos tamén moi interesante co alumnado maior e funciona moi ben unha compañera que o fixo que ahora está noutro centro que o traballamos no noso está facendo agora con un alumnado de bacharelato e funciona moi ben é a partir de eu teño medo de traballando a literatura galega tiñan que facer unha composición En na radio nos contaron de que tiñan medo e as composicións que fixeron realmente foron maravillosas. Funciona moi ben para a lingua e literatura. E os proxectos de croma son alucinantes. Nos, dende vai un tempo, temos unha habla de croma e facemos montases. Nos que a radio é o audio do croma. Claro, non son profesionais. Estes dos mozos que están aí ahora mirarán e dirán, vaya porquería, pero para nós é maravilloso, porque vos vou a poñer un exemplo para non aburriros de que fixemos, por exemplo, este Nadal, eh, unha compañeira de Eva que o fixo eh, con aula croma mesturado con radio. Encántalles, é moi doado, con iMovie, hai moitísimas de aplica aplicacións que se pode traballar con elas gratuitas nas que podes montar, e o que se monta con croma dá un resultado moi, moi, moi sustancial. Poño vídeo, vale? É moi pequeniño, eh. Ola. Benvidos un día máis ao noso canal. Hoxe traemos un vídeo moi diferente, un vídeo para facervos ¡Adiante vídeo! ¡Guau! Wow, ¡Vaya tanda de xoguetes máis chula! Bueno, eu case que ia mirar que hai por aí. Fan playback, no, no, eh? quedas aquí. O audio é eh, da radio. Temos que hallar unha revista de xoguetes. papá Noel por allí? É non vexo nada de xeito na nosa sección. Temos unha sección? Claro, Paula, a rosa, non mes que os bebés teñen fondo rosa. Que teño fondo rosa non que dicir decir que sea de chicas. A os chicos tamén nos gusta o rosa e cuidar os bebés. Por supuesto, tanto nenos como nenas disfrutamos con isto. Vamos a ver que máis hai por aquí. Oh! Eu xa sei o que quero. Un carriño da compra. Que boa idea. Xa vai sendo hora de ver máis homes polo súper. Tes toda razón, Lola. Pasa, Ian. Estou pensando que... Mellor pido unha plancha. Gustaríame planchar a roupa das miñas bonecas. Bueno, é unha idea xeñal mentras non poida utilizar unha de tamaño, Eh? Pero bueno. claro, tanto dedos con madeiras temos que aprender a ajudar na casa. Me encanta este esquite de maquillaxe, pero como na revista pon Ponte Guapa e parece unha chica, igual xo so é para nenas. Pero que dís? nenos lle gusta maquillarse, tanto como as nenas. Así que se o que é, tan sotes que pedilo este canal. Bueno, creo que xa podemos ir parando por hoxe. Esperade, esperade. Faltanos por ver a sección de desfraces. Encántame este desfraz de Batman. É chulísimo. Eu prefiro o de princesa. Pero na revista aparece un neno co disfraz de superhéroe e unha nena co disfraz de princesa. E que máis dá? Estamos fartas e fartos de xoguetes rosas para nenas e azuis para nenos. De faldas e pantalóns. De profesións de mulleres e de homens. Basta xa de estereotipos sexistas. Nenos e nenas, escollere os soguetes que queirades. Manseira Ribas, se vos gustou este vídeo, e non vos esquecede de suscribiros ao noso canal. Vos desexamos dende aquí un feliz Nadal. No final, sa que a despedida e eso. Bueno, vedes que queda lucidísimo. A ver, a mí me parece. Aquí veño de chulita, non? Non, queda moi lucido a rapazada lle encanta, pero non sos pequenos. Os maiores tamén lle gusta, mesturar con croma é moi doado. Nos temos un aula toda pintada de verde, os radiadores, o interruptor... Era un antigo departamento que non usaban e nada, conquistamos eso para radio e para biblio. Pero podese facer cunha tela, os en día os programas son super doados e os resultados son magníficos. E falando de resultados, Non pensedes que a noso que nos importa moito o resultado. Tamén unha última idea que sí que me gustaría que vos quedarais é que de todo isto, da igual que a plancha, a tabla de plancharse esa máis pequena e o neno enorme, é o proceso. O importante de todo isto sempre é o proceso, porque o proceso é enriquecedor e a aprendizase está no proceso. Se si ten un bo resultado, magnífico. Vos o mellor escoitades o noso a nosa canle de e cos programas e dicides, pois pues vaya, programas, nos dá un pouco igual nos intentamos facer o programa ben e facer unha cousa que sea de xeito. Pero se un rapazo fixo, de feito, facemos moi pocas repeticións. Porque é unha produción deles. E isto non é un escaparate cara a galería. Non necesitamos alumnado, ni necesitamos... Me entendes o que quero dicir? É un proceso. E o proceso é, importante. é o importante. Esa aprendizaxe é o fundamental. E xa para rematar, que xa teño que rematar... Sí, xusto teño tres minutos outro vídeo. Iban a enseñar outros moitos proxectos, pero xa sabía eu que... Non sei para que fixe unha presentación de 21 páxinas, porque xa sabía eu que non a iba a poder facer. Vos vou a presentar unha cousa que segura... A ver, levantade a man, quen hai de aquí do ámbito científico ou que... De... Bueno, os de primaria todos dades matemáticas. Ámbito científico? Non hai ninguén que dea matemáticas, que dea física, que dea nada. Pero bueno, os... To... a maioría son de infantil e de primaria, non? Edades matemáticas, claro, como... Pues pois pues, vos vou enseñar como, porque ás veces hai moita resistencia ao ámbito científico da biología, do pensamos que solamente é para a lingua galega, non o para o programa das letras galegas. Vos vou ensinar dúas cousas importantes. Un programa que tamén así unha pequena montase, que a montase a fixemos un pouco para atraela a cando vimos dar unha charla, pero realmente un programa e un podcast. Por eso a imáxen tampouco é moi boa, pero bueno. Un programa do ámbito científico que hai que animarse coas matemáticas eh, con rapaces e rapazas que teñan altas capacidades. Esto é o resultado dun grupo que traballou eh, no que hai alumnado con altas, altas capacidades e despois tamén eh, uns problemas eh, persoais que asudaron, asudou moito a radio a que se subsanasen. Entón, vou poñer o vídeo e xa remato e deixo a compañera que me vai matar. A todos los oyentes de A Voz da Mata. Hoy vamos a hacer un programa dedicado a San Valentín que esperemos que os guste mucho. Este programa está hecho por las alumnas de cuarto c Carmen y Celia al micro y Ana en la parte técnica. Os damos la bienvenida al programa especial con motivo de San Valentín. Díselo con ciencia. Porque la ciencia es para siempre. ¿No estáis hartos de las típicas felicitaciones de San Valentín? La Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología propuso en el año 2015 el siguiente hashtag, por el Día de San Valentín, hashtag, díselo con ciencia. Su lema ese año fue, este año por San Valentín, enamórate de la ciencia. La ciencia es para siempre. Algunos de los tweets que pudimos leer esos días fueron, hagamos aumentar nuestra fuerza de atracción, reduciendo al máximo la distancia que nos separa. Newton era un genio. Si dibujamos dos rectas que se cortan en un punto, diríamos Nuestro amor fue fugaz, no volveremos a vernos. En mis contactos te guardé como vector, porque le das dirección y sentido a mi vida. Clara Grima, matemática y divulgadora científica, de la cual en la biblioteca podéis encontrar su libro Hasta el infinito y más allá, también participó compartiendo los siguientes tweets. Nadie como tú se integra en mis curvas. Te amo porque eres real, tan natural y entero. Me muestras lo racional que es ser irracional, siempre sin complejos. Ya escuchamos cómo se declararía Clara Grima, pero ¿cómo declararían su amor otros científicos, como por ejemplo el matemático Alan Turing? Tú descifras mi corazón. La química Marie Curie. Mi corazón irradia por ti. El físico Stephen Hawking. Haces que el espacio-tiempo se detenga. La matemática Ada Lovelace. La vida no computa sin ti. El físico Nikola Tesla. Eres eléctrico. Y nuestra querida alumna de cuarto C, Celia Realdo Santos. Te quiero con todas mis fuerzas. Pero resulta que la suma de todas las fuerzas es igual a cero. Si estáis intrigados e intrigadas del porqué de estas frases, os invitamos a que visitéis la biblioteca e investiguéis sobre la vida y actividades de estos grandes científicos y científicas, que está muy interesante. También os invitamos a visitar el aula de MATE 3, Catherine Johnson. En la que podéis encontrar más declaraciones de amor científicas. Bueno, vamos a despedir este programa especial dedicado a San Valentín con el matemático y divulgador Eduardo Sáenz de Cabezón, que fue el ganador en el año 2013 del concurso de monólogos científicos, FameLab España. Hacedle caso si de verdad queréis declarar vuestro amor. Eduardo ganó con el monólogo titulado Las matemáticas son para siempre, que termina diciendo lo siguiente. Seguro que alguna vez os han dicho que un diamante es para siempre, ¿verdad? Bueno, eso depende de lo que entienda con para siempre. Un teorema, eso sí que es para siempre. El teorema de Pitágoras. Es verdad, aunque Pitágoras haya muerto, claro, te lo digo yo. Si de verdad lo amas, regálale un teorema. No os olvidéis de decírselo con ciencia porque la ciencia es para siempre. Y ahora sí que sí, despedimos este súper programa dedicado a San Valentín. Esperamos que tengáis unas fechas amorosas, súper llenas de cariño, bombones, amor, arcoiris. Mucho amor y mucho chocolate para todos. Muchas gracias y adiós. Adiós. Bueno, pues muchísimas gracias. Como... <laughs> gracias. Animadevos. Só so creo que saque de aquí que vos animedes, que, faja, que fagades radio, que dende de todos os ámbitos se pode, de que o producto non é importante, que o proceso é maravilloso e que podemos darlle cabidas a moita rapazada, sobre todo de necesidades educativas, que a escola deixa noutro lugar. Vale? Veña, gracias. Cambiar de sitio. Sí. A ver, vamos poñer a Esta presentación. No, non quero ver intentarlo. Vale, gracias. Ben, bueno, eu tinha pensado falar sentada para poder disimular esta chuleta, pero bueno, para poder vervos a todos, pois pues, falarei así de pein. Ben, eu ben eso do CEI Prolingue Monforte de Lemos, os que xa desexeades des da zona, pois máis conocido como Colexo Novo. E, nós somos unha radio moito máis noviña, levamos pois, dous anos funcionando, entón pois, non podo falar de da boa experiencia, pero, bueno, pois, podo falar o que sei de da boa ilusión e, e, <laughs> e levar o outro, eh dar outro planteamento. Ben, as posibilidades da radio escolar. Eh quedamos eh cando, bueno, pues, cando me chamaron para esta experiencia educativa, eh pensei mm, bueno, pensé en ponerle un nombre, ¿no? Entonces, eh, pues Radio para Principiantes eh, era una radio, eh, una radio que no es solamente para que o alumnado que está iniciándose en este mundo de radio, ¿no? Sino que realmente a principiante era eu, eh, como principiantes, pues supongo que también soy del de voz, por eso vides esta charla y queredes saber un poco cómo, comenzar con esto. Eh, pensei chamar que Radio para Torpes, así nun principio, pero non quixen ferir sensibilidades e eh, bueno, quedou en Radio para principiantes. Eh, para a miña radio, bueno, non sei se se vos escoita ben, estás enmovendo isto, está sen ben. Para a miña radio, em eh, en eh é un é un medio, non é un fin. Entón em eh, eh entendo que a radio non debe servir nunca como, como un produto para vender pois, pues, a eficacia ou a eficiencia académica do noso alumnado e que debe ser pois, pues, un, un lugar donde, donde mostrar nosos aprendizaxes eh, a cultura para socializar, para integrar o alumnado e, eh, bueno, e un sinfín de cousas máis. Ben, eh, como decía, pois, eh, a radio no meu centro eh, pois pues apareceu, hai tres cursos académicos a finais de curso, eh, eu cheguei, pois pues, hai do, curso pasado, co cual eh, pois pues, a radio xa estaba montada, non? Eh, eu era nese momento pois, pues, tutora de quinto de primaria e vingue que, había, pois, pues, que a radio tiña moitísimas posibilidades que podía pois, pues, eh, levar eh, pois, pues, os proxectos de ciencias a radio que podían eh, ler as creacións feitas na aula bueno, que podíamos eh, usalo para un montón de cousas Este ano, Eh, pois ser coordinadora de radio, eh me que esta visión que debía cambiar un pouquiño, non? E que mm, debía pois de algunha forma eh agrupar ou coexionar, organizar o traballo de de moita xente. Eh, no meu centro eh pois hai 275 alumnos, 30 mestres e de algunha forma pois, hai que reagrupar o vosso traballo da aula de moita xente. Bueno, dicir que son coordinadora, pero bueno, gostou moito que dixetes antes. Eh, eu son coordinadora, pero realmente son encargada da radio, porque non teño ningún grupo que coordinar. Eh, teño unha hora a semana, eh, bueno, pois pues, un trata de facelo o mellor que pode, con moita colaboración por parte do centro, de profesorais, de todos, pero, bueno, as horas son as que son, e eh, a vida non dá máis de sí. Eh, o, iniciar este, esta, este novo proxecto, este ano, pois, eh, un unhos objetivos. No? E estes objetivos eh, bueno, son os que, dos que volvo a falar hoxe. Eh, unha era que os quería programas estables, non solamente eh falar de programas sobre celebracións, non? Ao final eh nos centros se pois, eh, celebra un día, pois o día do entroido e desde de todas as áreas se vai celebrando, pois eh desde plástica, desde la música, e se fai unha festa e demais. Eh, ao final estamos es eh, sempre sobrecargados con un montón de traballo, con un montón de cousas e parece como que non damos salido de aí, non? Entonces, eh, trato de compensar, eh, quer dicir, tamén facemos celebracións, obvio, eh. Pero trato de compensar e que pues, non sacar un pouco dese traballo, non decir que non todo ten que ir ao peso, pois pues, eh se si, se si desde a radio non se traballou, pois pues, o día do Samaín pois pues, No pasó nada, se trabajó desde otros ámbitos y siempre se trata de eso de compensar y de, de darle pues, vida a todas esas áreas. Eh, todos narrado, es decir, tanto mayores como, como pequeños. Cuando hablo de pequeños, hablo de niños de infantil. No somos un centro de infantil y de primaria. Interese da docencia, tanto de titores especialistas na radio, eh, pois, eh, unha das cousas que me pareceu interesante é saber que intereses tiñan cada un dos titores, cada un dos especialistas, pois, que, para que querían a radio, non? O, o, pois, que, e canto querían estar de involucrados na radio. Non? Tamén era interesante recoller que intereses ten o alumnado para, para telo motivado, integrar as familias neste proceso, que tamén os cursos máis altos, pos cuarto, quinto, sexto, tivese un uso autónomo da radio, eso é moi interesante, em eh un pouco tamén para sacarnos a nos carga, que decir, se si eles o saben funcionar e manexar eles solos, pues, o profesorado tamén nos saca moita, moita carga de eso, ademais de que eles pues, son responsables e, e eso é necesario. ¿no? Logo, eh, dotar de contido variado, decir, facer programas na radio con contidos moi variados, e tamén relacionados coa biblioteca escolar, obvio, porque formamos parte da biblioteca escolar. Eh, outra das dos objetivos tamén que me parecía... Bueno, pois... Pues, eh necesario valorar era como agrupar o alumnado. ¿no? ser alum... pues, casi 300 nenos, hai que valorar como os agrupa, se os levas de clase en clase, se os levas eh, con grupos heteroxéneos, es decir, en que te basas para leválos á radio. E logo, eh, aí ao final, que é un, bueno, é un... algo que me gustaría no futuro, radio en directo, e eh, que de momento pues, bueno, non está conseguido, pero vamos, andamos neso, vale? E radio portátil, que desde a biblioteca se comprou unha radio portátil, entón se pode facer radio desde calquera parte do centro ou onde sexa. Ben, en relación cos programas estables, un programa estable ofrece moitas cousas, ofrece que os nenos eh, teñan un sentido de pertenencia, Porque un programa estable que decir que se é un mismo programa con un mismo grupo de nenos, polo xeral, non sempre así, pero polo xeral, o mismo grupo de nenos e eh, que se vai facendo pois pues, cada 15 días mensualmente ou bueno, pues, con certa frecuencia. Os programas que temos ahora mismo son esos seis que son novas monfortinas, eh, Pois pues, é un, un programía, bueno, cóñavos un cachiño, é un programía que fan os nenos de terceiro de primaria no que van contando. Bueno, déalle así un un segundo de despabile de a isto. En ese programa van contando pois pues, as cousas que van sucedendo tíos... no centro. O profesorado sairá a facer o camiño de inverno. Pensamos a sección de novas deixando caer unha invitación á inauguración da nova biblioteca do centro que terá lugar o 24 ata a próxima bueno, ese é un extracto, sí. Eh, despois tamén eh, ofrecen unha, estes programas estables ofrecen eh, pois pues, bueno, claro, unha estabilidade, entonces ofrecen eh, que é que é máis fácil organizalo, se hai unha estrutura común, solamente hai que variar esa organización, esa información do medio. Eh, todo queda igual, pois pues, unha sintonía igual, unha presentación igual, unha despedida igual, entonces eso o pois pues, ao final nos nos facilita moito o traballo eh, é eh interesante eso de que se facilita moito o traballo, non quere decir que ahora quedemos de vagos, ni nada de iso. pero, ao final, eh, gravar un, preparar un programa, un guión, eh, a grabación, edital e demás, se si queres que quede moi bonito, podes levar cinco, seis, sete horas, quero dicir, un montón. E, ao final, é algo que se escoita, pois, pues, salvo esos programas importantes e tal, se escoita unha vez ou se escoita dúas. Entón, un tamén ten que valorar eh, canto de interesante é pasar seis horas editando e gravando un programa para que despois se escoite unha vez ou dúas. Non? Entón, hai cousas que o mellor é interesante utilizálo, pois, como a compañera, é un medio, un recurso máis, e o no, mellor non tanto valorar ese produto no que son os programas continuos. Eh, temos tamén ese outro que é contiños pequenos, que é un... fan os nenos de, de valores de sexto de primarios, nenos que non van á religión, eh, que bueno, necesitaban practicar un poquinho a lectura, e, eh, bueno, necesitaban practicar moito a lectura. E entón, pois, pues, o que facían era ler unha serie de, de contiños feitos para nenos de infantil e recomendaba que esos nenos de infantil e que se explicaban pois, pues, que valores ou que cousas eh, se aprendían a través dese de de conto en martes científicos eh desde a biblioteca hai unha compañeira que todos os martes eh bueno, pois pues, organiza un experimento científico, eh nada, pois eh despois ese experimento se leva a radio, explican aos nenos de primeiro de primaria, pois eh pois, que ingredientes usaron, como é o experimento, que que buscan con ese experimento e demais. Eh, aprende con nosco, aí bueno, aí aprende árabe con nosco, aprende inglés con nosco, aprende francés con nosco, eso está todavía en proceso, e eh, nada, vos os nenos van, pues, buscan campos semánticos de palabras e van dicindo pues, esa información, e bueno, practican, practican idiomas e ao mesmo tempo pues, lle queda un programa así chuliño. Contos de Boas Noites é un, un programa que se facía o ano pasado e que temos que retomar este ano e era que as familias eh, a hora de dormir lles contaban un conto aos seus nenos. Entón, non lo enviaban e despois non o, so, o levábamos a a a radio, non? E, eh, bueno, queda é eh, algo bueno, había momentos moi entrañables e cousas moi bonitas. E logo temos ese de datos e gatos, que está aí como todavía non temos nada nada emitido pero é unha idea para facer así dun grupo heteroxenio de nenos que vayan buscando, pois así, como un récord Guinness de, de ir buscando información sobre animais e as van dicindo aí, pois o, o animal que máis come, cantos kilos come un elefante, bueno, ese tipo de, de informacións que eles gusta moito. E logo tamén eh, traballamos moito, pois esos días de... Eh, bueno, temos un montón deles de patrimonio material, da millar na ciencia, o eh, día dos museos, da ilustración, día de castelao, da lingua materna, da narración oral, eh, das bibliotecas, de, bueno, un montón deles, vale? Eh, nada, polo día da mellana da ciencia, houve aquí unhos nenos. Hola a todos e todas. Que Somos tamén... Sergio, Hola. Aimen, Hola, bueno, Pablo? é moi importante na radio sempre presentarse. Vamos a fazer un proxecto sobre un... Greta Thunberg. Greta Thunberg, naceu en Estocolmo o 3 de Xaneiro de 2003. Intereseuse no cambio climático cando tiña oito anos. Ben... Eh... Estes días de e eh, axudan tamén moito como material de aula. Non? Despois isto se pode levar ás aulas, e eh, se poden facer mm, comprensións auditivas ou ditados ou serven como material tamén na aula. Non é que algo quede aí tamén no olvido, non? se pode utilizar. Ben, cando falo de todos na radio, quero decir que todos, eh, desde os máis pequeniños hasta os máis grandes eh, a importancia de que os nenos pequenos estén na radio e que ademais de que viven, viven esa experiencia tamén e melloran a expresión oral, que é algo tamén moi importante a estas idades, é imprescindible se o que buscamos tamén como un objetivo que sexa o uso autónomo da radio. Cantos máis pequenos estén eh, usando a radio, pois máis fácil é que de maiores tamén utilicen a radio. Eh, que poden facer os nenos pequenos? Pois poden responder a preguntas cortiñas sobre algún tema, con, eh, ir a contar coas familias, eh, decir poemas, facer cancións... Eh, tamén é moi bo que interactúen os maiores cos pequenos, porque os maiores sintense bueno, pues, importantes e os pequenos pues, aprenden dos maiores, que é como realmente se aprende. No? Eh, despois, para, para, para facer grabacións, para facer programas programas con eles, pois pues, varía un pouquiño cando eh, traballas con nenos máis maiores que con nenos máis pequenos. Non? Por exemplo, con nenos maiores, primeiro se traballa sobre un guión, eh, o guión a veces o traballan eles, a veces yo das ti e eles o van lendo, Eh, despois na radio pois, pues, eh, practicas un pouco, pois, pues, a entonación, a lectura, esas cousas, e despois xa gravamos, editamos, e bueno, o ideal xa sería que gravasen e editasen eles. Eso sería estupendo. Con nenos máis pequeniños, pues claro, non funciona así. Con nenos máis pequeniños, eh, bueno, si, a veces ven, venen todos xuntos. Entón, eso xa exige que, que as profes de infantil porque que os preparen, se pues, si é un poema, bueno, que os preparen un pouquinho. Eh, se si venen así por grupiños, pues, o mío se poden preparar na radio. Eh, logo na radio se fai como un simulacro do programa e, eh, bueno, e finalmente pues, se grava e se edita moito porque hai, hai moitos huecos libres, moitas cousiñas, entón, bueno, pues, pois, eh, convén editalo bastante. E ten uns resultados tamén moi simpáticos. Temos aquí un fragmento do Día dos Namorados, que fixaron todos os nenos de infantil, este é solamente un fragmento así do comezo. Hai como me gustan os bicos da madriña, que ricos os bicos, ricos... Hola, nenos e nenas odiados namorados que para vos o amor, para mí estar con mamá, papá, Bruno. Bueno, vos imaginades, e unha serie toda de enumeración de todos os seres queridos. Bueno. E, despois tamén outra cousa importante é saber eso, o que decía antes, o interese da docencia. Entón é interesante, parece un pouco violento de entrada e preguntar que a xente pois, canto quer involucrarse en radio, cantas horas que vai disponer, se vai facer algún guión, se non vai facer e demás, pero é necesario, é necesario para saber como organizar o traballo, porque mmm, non é o mismo que tres ou catro personas estén dispostas a elaborar un guión a que non o queira facer ninguén ou a que a xente que é de medo e tocar os aparecidos aparecitos da radio ou xente que este disposta a aprender. Todo iso é importante sabelo. entonces iso pues, hai que preguntalo, sin máis. entonces bueno, se descubre, pues, se descubren cousas, xente que manda toda... Bueno, a sensación que se me escoita raro, pero... Ben, sí? Ok, Vale. Eh, xente que manda pues, a toda a clase xunta, que manda grupos, xente que cree que só manda os que se portan ben, bueno, cada un, pero vale, que estas cosas tamén pasan, eh, pues, eh, xente que quere momentos puntuales solamente, xente que quere facer programas habituales pues, ou acabar cada tema, eh, pues, um, usos variados, xente que pues, eh, lle gusta pues, exponer as creacións feitas en clase, xente que gusta ler proxectos, xente que gusta investigar, eh, bueno, cada un, pues, en cada centro, verá eh, unha lista así moi diferente. E, nada, e despois, eh, diferentes modos de implicarse, pois pues, tamén hai, pois pues, como vos decía, quen escribe os guións, quen non, quen... Bueno, por diferentes modos de implicarse. Logo, eh, en relación con outros proxectos do centro, eh temos moito relación eso co cos proxectos feitos desde a biblioteca. Entón, eses mártires científicos, como os como os comentaban, bueno, esas tres fotos correspondense cos mártires científicos, están aí pois pues, eses primeiros facendo un un experimento, pues, un fluido non ionico, unha cousa así. Logo, estes de lámpara de burbullas e estes nenos de lámpara de burbullas aí tan pequeniños, fixeron logo este eh programiña Con nos a manar. Buenos Pónme, días, é Javier. Buenos días. Bo día. Aldounos de primero a que veñen a contarnos como foi a súa experiencia na realización dúa nova actividade de exper experimentación dun dos martes científicos que, como sabedes, temos na nosa biblioteca. <laughs> A de tu mirar, eh, na, para, para mis pies el de mi fe, na, para, para mis pies Ay, mirante, eh, eh, na, para, para mis pies hola, mami, como se chama o experimento que vos na biblioteca? Lámpara de burbullas hola Javier, e ti podes dicirnos que cousas necesitamos para facer esa lámpara de burbullas? Agua, colorante... Eh, aceite e pastillas. Bueno, son esos nenos, de primeiro de primaria, vale? Eh, tamén temos eso, recomendacións lectoras que tamén trouxen, bueno, non sei se nos dará tempo coitar todo o que trouxen. Eh, bueno, os nenos que... recomendando os libros que os gustaron de itinerario o lector da biblioteca. Que no puedes hacer siempre lo mismo y que no te encierres, sino que, que descubras mundo, porque eso es lo bonito de la vida. Juan, ¿Qué crees que a lección nos enseña, Wonder? Que no hai que discriminar a la gente por como é, ni tratarla peor. Ben, eh, logo, eso, traballos de aula, proxectos de traballo, trabalingüas, lectura de poemas, eh, bueno, e todo tipo de proxectos que tengamos. Temos, tamén, aí, bueno, outro audio, pero xa eh, non me vai dar tempo a poñelos todos, así que alguno vamos a saltar. Ben, intereses do alumnado. Eh, o importante é escoitalos. Vale, eso é fundamental para saber que é o que se interesa e o que non se interesa. Como son moitos, pois pues, claro, escritalos a todos é complicado. Eh, o bo é que, digamos, que o seu maior interés é ir á radio. Entón, pues, eh, formar grupos para ir á radio e poder estar ali eh, facendo programas, pues, xa é como interés máis grande. Entón, pues, dá un pouco igual que temática se faga. E, se dan alternativas, eh tamén selles dá formación, formación motivos moito. Veu este ano pois Damián Alonso de Ponte nas Ondas, eh pa formación aos nenos de cuarto, despois tamén veu Antía Fernández Leal e Sonia Rodríguez de Radio Voz, eh tamén yes, bueno, estamos aí nessa foto, de xeito, elles deu formación aos nenos de quinto e despois gravaron unha un programa que saiu en, bueno, en Radio Voz en directo, eh un pues, Otra semana, ¿no? La tenemos aquí también. En relación también con el proyecto de centro, que era sobre, que era sobre el Tren o sea, este que año, la biblioteca. Entonces, hoy, bueno, pues hicimos un programa en relación con ese proyecto. ¿Un deles o aspecto histórico e otro a vida laboral de una mujer con raíces monfortinas? de que. Acabamos de celebrar o 8 de marzo, Día da Muller Traballadora, e non podían faltar alusións a este tema. O tren de Monforte ten un longo percorrido histórico. Como ben sabedes, vai nos contar Diego, o que investigou sobre este tema. Vos días, Diego. Vos días, Ángela. O primeiro percorrido cunha máquina de vapor na capital de Lemos fixe no en xuño de 1882, entre as altas e as cruces. Sabemos isto por unha carta manuscrita dun médico monfortino chamado Evaristo Rodríguez, alcalde lá polo 1909, que narra a chegada da caldeira a vapor nun carro... Ben, e despois, eh, outra parte importante é integrar as familias. As familias siguen vida despois por WhatsApp, cada un destos programas, para que dun escoite. Pero bueno, hai que tamén tratar de integrarlos de outra forma, non só como radiointes. Non? Eh, bueno, estamos tamén traballando un pouco con eso, pois, cos contos de boas noites, con que veñan contar contos a, a lia radio. Eh, bueno, tedes aí, se si queredes, un código QR cun, cun, enlace a, a un conto das familias. Vale? Pero ahora non me funciona a mí. Vale. Uso autónomo da radio. Ben, eh, estas dúas... Bueno, é bueno, un vídeo e unha foto nese vídeo, bueno, podes comprobar. Eh, este é un vídeo do ano pasado, de cando pues, empezamos a facer os primeiros programas de radio. Con eses primeiros programas de radio, pois pues, eh, bueno, pues, eh, eu tiña que ponerme a presentálos, eles costaba yes moito arrancar, había que ir sacando esas preguntas. Eh, bueno, pues ben vedes que se están moito, bueno, esas cousas, esas primeiras, esos primeiros contactos que costan un pouco, non? en cambio, na foto da dereita, pois pues, vedes que están aí, xa, unha na parte técnica, outros sentados, aí todos erguidos, levando un programa, pois, pues, dunha forma super seria, non? Ben, eh, buscar autonomía, tanto na parte oral como na parte técnica. Na parte oral, pois, eh, elaborando guións, pensando programas tipo, temáticas para un programa, iso é moito traballo de fondo, hai que traballar nas aulas, eh, hai rapaces que o fan dunha forma casi, casi natural, pero outros nenos lle hai que, hai que botarles moita man. Eh, logo tamén é moi importante ser boas maneiras na radio. Na radio un se saluda, se presenta, eh, espera a súa quenda de palabra, ten un tono de voz adecuado, eh, ten que ser amable, ten que ser respetuoso. Todas esas cousas se traballan tamén moi ben na radio. E son a parte mm, necesarias na vida. Logo hai tamén moito traballo por detrás, ese de investigar, buscar información, crear contido. E eles solos poden facer, bueno, con pois, co, co seu impulso, non? Pois, debate, recomendacións lectoras, lecturas de libros, bueno, e un sinfín de cousas que, é dicir, que a radio pois, ten, dá moitas posibilidades. Ben, eh, contido variado, non sei como vou de tempo. Ta... Uf, madre mía, vale. Eh, vale, contido variado. Temos aí eh, programas informativos, como por exemplo o que escoitastes antes de Novas Monfortinas, que son das noticias da escola, eh, o, o superprograma dos volcáns, que bueno, trae aí un fragmento xa non volo poño. Eh, no, pues, a raíz do acontecido ano pasado co volcán de La Palma, pues, eles despois facían unha entrevista a un vulcanólogo, que era un deles, e explicaban pues, todo pues, eh, como se forman os volcáns, porque se entran en erupción, todas esas cousas. non? entrevistas, pois eh, fan entrevistas a a verdade é que é maravilloso porque se pode entrevistar a calquera, a persoas do centro, persoas de fora do centro, pois veu o alcalde, veu eh pois a xefa territorial, viñeron escritores, veu, bueno, os profesores, deportistas, veu moita xente a a ser entrevistada. e logo tamén programa sobre algún aspecto da lingua, em eh, Pues, por exemplo, eh, sobre a lingua nai, eh, sobre... Mm, eh, bueno, pues, bueno, cousas eh, que se fan nas clases de lingua tamén, non? Eh, hai programas educativos, eh, como, por exemplo, bueno, trouxemos un fragmento da Teleeduca, bueno, vou poñer un cachinho. intención de nos ver o día, eu creo que unha hora. A tele está moi ben, porque é divertida, entreten moito, pero tampouco vou vela todo o tempo, xa que pode lastimar os teus ollos. Todo o que sale na televisión non é verdade. Hai políticos que din mentiras para o seu propio beneficio. É claro que poderíamos vivir sen tele. A tele non é imprescindible. Poderíamos facer outras máis cousas para divertirnos, como xa ir ao parque, xogar con nosos amigos ou coas nosas mascotas, pasear, etcétera. Sergio, cales son as túas conclusións? A miña opinión é que a televisión deberíase utilizar pouco para controlar a adicción. Tamén eu digo que os nenos de 3 a 7 anos poden ver Clan porque para eles é educativo. Cada un ofrece a súa opinión, non? Ben, eh, pues son mitos programas educativos, aprende inglés connosco, Aprende árabe connosco, eh programas musicais, eh pois no que se fala pues, pois, de algún compositor demais. e demais. Eh, busco tamén que sempre haxa un contido musical alternativo, vale? para que non escoiten sempre o mesmo e sempre o reggaetón e sempre esas cousas. Pois e ofrece tamén desde a radio pues, pois, algún outro estilo que, bueno, pois, que non está de máis coñecer. Non? E eh, temos tamén de días conmemorativos, programas literarios, de lectura de poemas, contos e demais, curiosidades, como bueno, pues ese de datos e gatos que vos contaba, ou ese que pon fragmento Perú-Marrocos, eh, bueno, pues que un neno que chegou de Perú eh, tiña moita curiosidade por saber pues, como, pues, como eran os xogos, como eran as escolas e demais, e o que era de Marrocos, porque pues, comentaba tamén como eran en Marrocos. Entón, pois, pues, iban e preguntando os dous e era, bueno, pois, pues, un programa así interesante. E logo, bueno, pois, pues, programa nos que explica algún proxecto centro de, de clase. Si entrades nese audio de Manola Porto, eh, bueno, é unha, é unha, locutora de Onda Cero Monforte, maravillosa, que entrevistamos, e ademais nos deu moitísimos recursos, moitísimos consellos para, para a radio escolar. Entón, bueno, se si alguén ten interés, eh, bueno, eu recomendo. Ben, cando falamos de agrupamento de alumnado, eh, Claro, temos eso, moitos alumnos e os temos que buscando con que finalidade queremos facer algún programa, pois temos que buscar que alumnos metemos nese programa, vale? Entón, temos nenos e nenas que precisan mellorar a expresión oral en xeral. Pois nenos porque estaban un pouco estimulados, nenos pequenos, eh nenos que bueno, pois que ten dificultades ou que ten moita timidez por causas variadas, non? Nenos que necesitan eh, mellorar a lectura. Pois pues hai nenos que pues, ou venen de outros países ou eh, teñen dificultades e necesitan simplemente non é a expresión en sí, senón mellorar a lectura, teñen problemas na coa lectura. E de efeito ese, con tiños pequenos, eh, naceu, naceu desta agrupación. Vale, nenos que precisan mellorar a expresión en galeón-castelán, temos eh, nenos moito alumnado estrangeiro, moitísimo. Entonces, hai nenos que eh, necesitan vir a radio para mellorar Pues a fala, a fala, sobre todo en galego, pero incluso algún en castelán. Eh, nenos muy inteligentes que tamén necesitan pues, un estímulo y pues, poder buscar información, poder falar de cosas que entre ellos les interesan o mellor. E logo grupos heteroxenios de traballo dentro da mesma aula, no que se compensen dificultades. Hai nenos con mellor de entrada que se é moi difícil, pero xunto con outros nenos que teñen pois, máis habilidade social ou lingüística, pois teñen un primeiro contacto coa radio aí e despois poden ir pola súa conta en outro momento. E logo grupos heteroxenios de traballo entre aulas, que claro, é ideal porque é a vida misma, pero é difícil. Pero bueno, ás veces que se fixo, deu moi bo resultado. Obviamente, estes grupos non se etiquetan. Vale? Un organiza estes grupos mentalmente e despois busca outros parámetros para buscar un objetivo para o programa. Vale? Un dice, oxe, voume levar os listos e... Bueno, vale? Esos son grupos que un fai mentalmente, pero despois, pois, pues, non. Bueno, vou poñer este. non Xa, non teño tempo. Queres coñecer un novo idioma? Vas visitar algún país de fala árabe como por exemplo Marrocos? Estás interesado en coñecer algo máis da cultura árabe? Entón, este programa é para ti. Nel poderás aprender palabras básicas en árabe. Comezamos? Vale, Aya, comezamos. Chamome Yasmín e traigo unha lista temática de vocabulario. Para isto precisa axuda de Sara e Aimen. Vos días, rapaces. Vos días. Vos días. Empezamos co xeitos de saudar. Selem. Hola. Que Como estás? Este dir. Que faz? Finquina. Donde estás? Xocran. Gracias. F eh, eh, a idea es, non eles consideran, eles fano para que os radiointes aprendan árabe. Realmente non o facemos para que eles aprendan galego. Vale, entón, eh, os objetivos non sempre teñen que ser os mesmos para que un programa pues, salga, salga ben. Vale, xa estou unha última. Si me dejades resumirla, vale, radio en directo, radio portátil. Eh, Tenemos ahí un programa, eh, un, bueno, como programa estrella, que fue el programa dedicándose, reabrió a la biblioteca. Trae ahí un. algo, no nos no voy a dar tiempo a talo. pero bueno, delo en ese código QR, es que hay que ir a entrar en Radio Forte, que o no me danosa radio, eh, puede pode escucharlo. Eh, nada, fue. o, o máximo que chegamos en radio indirecto, que foi un falso directo, no que pues, durante toda a mañá se foi comentando as actividades que se iban facendo, eh, eh, pues, músicas moi longas, eh, entre entrevistas e demás, como, bueno, como na radio de verdade. Dura 50 minutos, ainda que se grabou desde as 9 da mañá hasta as 2, e ainda se editou pola tarde, decir que todo leva moito tempo, E eh, nada, e aí pues, se fala de, de, un montón de, de cousas relacionadas co, co Día das Bibliotecas e co, e co Biblioteca de Centro. E nada, tamén temos unha radio portátil, como vos decía antes, que se usou pois, de momento desde a biblioteca, pero que vamos a utilizar desde, desde algún outro lugar, en algún momento. E nada, pois, sinto pasarme un poquinho do tempo. Moitas gracias pola vosa atención. Tedes tamén aí todos os podcasts de Radio Forte. De todos, de todos modos xa sabedes que te, que vades a ter todas as presentacións e eh, os vídeos colgados en Rede B. A ver, que dánnos cinco minutinhos se si alguén quere facerlle algunha pregunta ás compañeiras, algo que diga bueno <laughs> E se non xa vamos. De dime si. sí si, sí, si. Sí, si, sí. si, sí, si, sí, si. Sí, sí. Sí, sí. A ver, sí, sí, mira, este... Non, precisamente as compañeras viñeron a falar dun programa que está dentro da asesoría de bibliotecas que se chama Radio na Biblio e que pode solicitar que suele salir en setembro, outubro, verdade? Eh, Solicitadelo, vale? E... Eh? Sí, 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 a ver, evidentemente, solicitase, pero hai unhas plazas limitadas. Vale, quero dicir, cada ano hai unha convocatoria cunhas eh, plazas limitadas. Hai un orzamento e hai unha formación igual que dixeron as compañeiras. O orzamento é para comprar o material e tamén se vos pode dar asesoramento sempre que opidades E despois a formación vais a adaptar porque hai diferentes obradoiros o momento no que estedes no tema da radio. É dicir, hai persoas dentro dos obradoiros que están máis centradas na parte técnica sí? e outras que xa están máis centradas pois, no aspecto de que tipo de programa quero facer ou incluso de expresión oral, pois, por exemplo, creo que nos obradoiros tamén os da charopita. Entón, quero dicir, dependendo do, momento no que estedes, pero tamén hai centros que están tan interesados que do seu propio orzamento compran a emisora e van facendo programas, vale? Entón, isto era como, pois pues, mirade, tedes esta posibilidade de que explotar dentro da biblioteca escolar, vale? E, bueno, desde a asesoría se pode eh, inscribíndose ou solicitando este programa, sí? Bueno, que uns 1.100 euros, con 1.100 euros creas unha dotación bastante sí, potente. Sí, sí, sí. ¿eh? A dotación dá vos opri... bueno, sí, primeiro ano dá de sobra para 2, comprar todo o que necesitedes para a emisora. ¿vale? Dan 2.000 euros. Bueno, pois pues agora vamos entón a sala Obradoiro. Quería o sea, que pero... la chica ah, unha cousa. Perdón, é que... <laughs> bueno, pois pues preguntas. Pero, no sí. pero bueno, poñedevos en contacto con ela. Sí,